Pois sí, desafiando o paso do tempo e tamén o vento do norte. Aquí en pleno centro da Coruña atopamos negocios tradicionais como este dos que xa non quedan moitos, porque non só venden paraugas, tamén reparan e fabrican ata convertelos en pezas case únicas. Nunha cidade como esta da Coruña, onde paraugas é case unha prenda máis de vestir, eles din que a súa aposta está centrada sobre todo na calidade. Fundada nos anos 50, esta tenda sobreviviu a modas, crises e temporais. Hoxe van xa pola terceira xeración, pero seguen cosendo cada peza como se facía antes. E esta, precisamente, din que é a clave. Procuramos darlle ao cliente calidad, que sean, bueno, dentro do que nos fabricamos paraguas de bo resultado, a hora do vento pois que lle aguanten, podelos arreglar, que iso tamén é importante, porque hoxe en día hai moito paraguas no mercado que non se pode arreglar, que non hai pezas de recambio. O feito de que dure máis dunha tempada é o que para moitos clientes tamén xustifica o gasto. Compensa, claro que y además hay baratos también. No, compensa mucho. Duran mucho, lo que pasa es que los pierdo. Evidentemente non aguanta todo porque o vento ten moita forza, hai un límite. Pero bueno, son paraguas que ten un mínimo de cuidado, de non perdelo e abrilo para secar, son pa anos. Din que non son invencibles, pero case. Veremos como se comportan co que temos por diante, porque segundo as previsións de cara á tarde, a chuvia irá gañando protagonismo, deixando en aviso toda a provincia de Pontevedra. Os ventos do suroeste tamén farán que se active un risco de nivel amarelo en áreas do litoral norte. E o peor, agárdase para os vindeiros días porque un río atmosférico trairá choivas intensas ata o sábado.